A colección de ourivería antiga do Museo Provincial de Lugo está conformada por un total de 55 pezas, 44 da colección de Gil Varela, máis outras 11, das que máis do 95% proceden do territorio galego, moitas delas da provincia de Lugo. Hai tamén unha estreita marxe de pezas de orixe incerto ou descoñecido. Os usuarios que se acheguen a visitar esta colección poden apreciala dende diversos puntos de vista. As pezas máis antigas están datadas na Idade de Bronce e as máis modernas na época visigoda. Temos entón un arco temporal que vai dende o 1800 a.C. ata o século VI despois de Cristo. Polo tanto, a colección pódese ver de xeito diacrónico e conta con xoias prehistóricas, protohistóricas, galaico-romanas e bárbaras. Os ourives que fabricaron estas xoias durante a Idade de Bronce desenvolvían técnicas complexas de elaboración, baleirado en molde, fundición á cera perdida, etc. Estas técnicas foron posteriormente enriquecidas durante a época castrexa con aportacións alóctonas como o perfeccionamento da soldadura, a filigrana ou o granulado. O gusto polo adorno persoal está constatado dende o home das cavernas. Isto pode apreciarse na beleza de execución e acabado destas xoias. Na colección do Museo Provincial de Lugo priman os motivos xeométricos sobre os figurativos, ao igual que acontece con toda a ourivería prerromana. A variedade tipolóxica que amosa esta colección inclúe as principais formas de ourivería prerromana. Deste xeito, temos pezas representativas da Idade do Bronce, como as gargantillas de tiras e os brazaletes, e da cultura castrexa, da cal destacan os torques e as arracadas, adornos, respectivamente de pescozo e de orella. As funcións das xoias prerromanas poden resumirse nunha soa finalidade. Eran símbolos de prestixio, pero o seu significado variaba en función do eido espiritual, social ou económico. Polo tanto, as xoias áureas ao longo do tempo, e entre outras funcións, formaron parte tanto do mundo dos mortos como dos vivos. Foron distintivos de xerarquía social ou foron empregadas como medida de valor antes da aparición das moedas.